exemplo, polo contido da mesma, se afirma que non hai persoal suficiente para cubrir o volumen de traballo que hai nas dependencias, nesas residencias da Consellería de Benestar. Non sei se vostede a coñece. E puña, por exemplo, pois, que había, nese caso, dúas auxiliares para atender a 44 persoas dependentes. Pero imos, polo tanto, ás condicións de traballo, porque hai unha pregunta que facíamos si contemplaba rectificar esas quendas de traballo. Vostede nos di que aprobaron 155 postos nunha RPT, pero entre a diminución, esa eliminación da RPT e a acumulación de tarefas e os postos que non se cubren de cobertura de vacacións e de permisos, calculase que se eliminaron 1000 postos de traballo. Comprenderá vostede que por moito, que obviamente, benvido sexa, que vayan decidan contratar máis persoal, con isto, obviamente, non se vai solventar. E as condicións que lles puseron aos sindicatos para ese 2016, dende logo non solventan o problema. Vostede afirma aquí que a Xunta cumple a legalidade, e xa remato. Quero que me diga si se cumple a legalidade cando se faz dobrar turnos, cando se incrementa a carga de traballo e cando evidentemente se persigue as traballadoras e traballadores que en moitas ocasións, desgraciadamente, teñen que coller baixa ou teñen que cursar baixa polas condicións de práctica esclavitude a que se ven sometidas e sometidas. Moitas gracias, señora Solla. No turno de peche ten a palabra a secretaria.